Grazas, presidenta. Boas tardes, señorías. Boas tardes, señora conselleira. Nestes dous anos e medio xa largos de legislatura temos falado nesta Cámara, por parte do BNG, dunha visión que temos dende o Bloque Nacionalista Galego dun continuo deterioro da sanidade pública en Galiza, non? Un deterioro que se pode visibilizar de moitas maneiras, pero que está claro no recorte orzamentario continuo, que xa acumulado ven sendo de uns 300 millóns de euros, unhas listas de espera empeoran cada trimestre, que en este momento 37.682 persoas galegas e galegos están a agardar por unha intervención cirúrxica. Nos entendemos que este deterioro visible, entendemos que cada vez máis visible pola cidadanía, está provocado por decisións políticas tomadas polo seu goberno, por vostede e polo seu goberno. Pechar os quirófanos polas tardes, non cubrir as vacacións, non cubrir as baixas, agora non cubrir as xubilacións, reducir os servizos das concesións para garantir o beneficio das empresas, no caso das ambulancias, clarísimo, vámoslo a ver agora co caso das gardas noturnas das farmacias, utilizar o sistema de construción de infraestructuras, o PFI, ineficaz na atención á saúde, ineficiente no custo ás arcas públicas e moi arriscado para o futuro da sanidade pública. Pero todos estes temas que están en debate desde que vostedes chegaron ao goberno da Xunta de Galiza, dende o BNG entendemos que están en este momento a quedar escurecidos. Co graves que son, están a quedar escurecidos por unha vaga, por unha onda de novas medidas que puxeron en marcha despois das eleccións municipais e, sobre todo, están a poñer en marcha dende o mes de novembro. O protocolo que remitiron os centros sanitarios para implementar a orde de 5 de setembro que actualiza o procedimento para o recoñecemento do dereito á asistencia sanitaria para persoas sen recursos ou parados de longa duración impuso, pola vía dos feitos, unha restricción do acceso á asistencia sanitaria e á prestación farmacéutica. E só garantía o acceso ás urxencias previo ao recoñecemento da obriga ao pago. Unha limitación que, dende o BNG, entendimos e seguimos a entender que deixou ao goberno galego fora da lei. Porque a Lei 8/2008 en vigor de Saúde de Galiza establece aínda, ata que vostedes a modifiquen, o dereito á protección da saúde e atención sanitaria con cargo a fondos públicos en Galiza é de cobertura universal. Universal é sin limitación, señora conselleira, garantíndoselle a todas as persoas que residan nos concellos desta comunidade. E tamén di o mesmo artigo da lei, o artigo 4. Este dereito garánteselles con pleno respeto á súa personalidade, dignidade e intimidade sen discriminación por calquera condición ou circunstancia persoal ou social. Estar no paro, ser unha persona sin recursos, dende logo nos entendemos que unha circunstancia social que non pode limitar o acceso universal á atención sanitaria que debe prestar o goberno galego a todos, a todas os seus cidadáns. Un dereito que debe estar sin limitacións ás persoas residentes, independentemente tamén de cuestións administrativas, de catalogación ou de clasificación dos doentes que non lles importa para nada ás persoas que teñen ese dereito. Obriga ao goberno galego esta lei por riba, ademais, dos criterios de mínimos que establece o Estado. O Estado pode establecer mínimos de atención, pero a lei galega obriga ao goberno galego a manter a universalidade, tamén cando ese dereito está por riba dos dereitos que garantiza o Estado. O BNG recolleu as denuncias, registramos iniciativas instando o goberno a retroceder esta normativa e o Partido Popular nega inicialmente que se desactivaran as tarxetas sanitarias. Esta negativa contrasta con testemunhas en medios de comunicación de profesionais, de farmacéuticos, de doentes. O 23 de novembro, o portavoz do grupo do BNG diríxese ao presidente da Xunta para exixir xa unha solución a este problema. E o presidente recoñece a situación e anuncia que está solucionada. Efectivamente, o personal técnico da Consellería recibe a orden de reactivar por sistema, por defecto, todas as tarxetas que vostedes desactivaron.
Están claras a estas alturas algunhas cuestións. A desactivación masiva de tarxetas foi responsabilidade dos Sergas. Tamén foi responsabilidade dos Sergas a decisión de reactivalas. Foi a presión política, mediática, cidadá a que os fixo recuar desta medida. Alegrámonos dende o BNG desta rectificación que se debe completar retirando a normativa que a fixo posible e que sigue aínda en vigor. Neste debate aparece ademais unha cuestión de fondo que plantexa a Secretaria Xeral da Consellería en comisión. O dereito á asistencia sanitaria ligado á contribución. É o mesmo que se vostedes dixeran que unha familia non pode mandar os seus fillos á escola pública senón está traballando ou senón está contribuindo. Os servizos públicos universais e gratuitos están desligados e a sanidade tamén da contribución. Pero ademais, todos e todas contribuímos a través dos impostos directos e indirectos que pagamos só polo feito de residir, só polo feito de consumir, independentemente de que teñamos en ese momento traballo e que coticemos ao INSS ou non coticemos. Pero ademais, señora conselleira, a sanidade, a calidade da sanidade, tamén está construída con contribucións non económicas. Tamén é contribuir doar sangue. Tamén é contribuir doar órganos. Cando vostede fai unha campaña de doación de sangue, di menos os parados de longa duración e as persoas, verdade que non, sen recursos, verdade que non. Verdade que esas persoas tamén lles está vostede a pedir contribución. Que menos que darlles tamén o mesmo servizo. Un novo recorte de dereitos aparece na Lei de Acompañamento pola porta de atrás. Restringir o dereito á atención sanitaria ás persoas con residencia inferior a 6 meses. Pola porta de atrás queren vostedes modificar a Lei de Saúde de Galiza. Non lle parece, conselleira, de bastante calado este tema como para vir a dar a cara a este Parlamento? Para vir a dar a cara cando propoñen unha modificación da Lei de Saúde? Non lle parece de bastante calado? O turismo sanitario como excusa. Pero vamos a ver, quen ven aquí para operarse ou para un trasplante chega, anótase no concello e ao día seguinte opérano dun trasplante. De que estamos a falar? Cantos meses se precisan de procedimentos para chegar a unha operación de gravidade, a unha operación que este programada? Pero de que estamos a falar? Vostedes plantexan outra cuestión de moito calado que tamén deberíamos debatir. E é que as persoas que veñen de fora, vostedes dicen, os turistas sanitarios non teñen dereito a atención sanitaria. Pero verán, vamos a decir a unha persona que leva 3 meses residindo e que ten tuberculose que non o vamos a tratar e vamos a provocar así un problema de saúde pública. Ou vámoslle decir a un galego que marchou emigrado a Canarias e que logo de estar 2 meses no paro en Canarias volve e que non ten familiares nos que meterse na cartilla, que ten que esperar 6 meses. Aos nosos curmas, vámoslle decir que teñen que esperar 6 meses para ser atendidos. Danse vostedes conta do tipo de debate que están vostedes incluindo os nosos e os de fora. Danse vostedes conta do fascismo que hai en este debate, señores do Partido Popular. Vostedes están incorporando novas medidas de recorte estos últimos meses. Vostedes incorporan unha disposición adicional que permite cobrar, aínda non sabemos por qué, polo uso abusivo, polo fraude, pero aínda non nos dicen que é o fraude, que é o uso abusivo. Incorporan tamén na Lei de Acompañamento o cobro de 10 euros pola renovación da tarxeta sanitaria ou cambian o sistema para a prescripción das prótesis. Agora van a ter os doentes que adiantar o prezo da prótesis aos Sergas porque non son capaces de pagar en tempo a débeda que teñen. Vaya rematando, por favor. Sí, señora presidenta, a débeda que teñen coa xente que fai a dispensación das prótesis. Acaban de retirar subvencións de 14 euros por mes aos enfermos de POC, mentras están ampliando a concesión que fan a empresas externas para este tratamento. Estos días recóllese na rede un vídeo do presidente na cadena Intereconomía
vergonzoso, señora conselleira, falando de que están vostedes pensando en cobrar polas camas dos hospitais, por ducharse nos hospitais e por comer nos hospitais. Non aos visitantes, señora conselleira, aos doentes que van a operarse. Creo que é o momento de que vostede aclare en sede parlamentaria, non son os medios de comunicación, cal é o aforro e cal é o motivo de que teñan vostedes previsto machacar a xente que peor está pasando e desfacer o fundamental da sanidade pública e é que sexa universal e gratuita. Agardo unha contestación clara, señora conselleira. Moitas gracias. Ten a palabra a conselleira de Sanidade. Boa tarde. Moitas grazas, señora presidenta. O primeiro que quero transmitirose aquí é que todos os galegos e as galegas poden estar moi tranquilos, porque o seu goberno, a Xunta de Galicia, está a cumprir coa súa responsabilidade, está facendo todo o que está na súa man para blindar a solvencia da asistencia sanitaria pública e gratuita. Así o fixemos co catálogo priorizado de medicamentos, así o estamos a facer con aqueles que estean a facer un uso irresponsable do noso sistema. Todos debemos de ser moi conscientes e responsables de que priorizar a sanidade implica perpetuar a idea de que o gasto social hai que preservalo. Pero tamén é unha obriga de optimizalo. Entre os retos máis acuciantes do noso tempo está o de manter un sistema sanitario público nun entorno sostible. En este sentido, facemos fincapé en que malamente cumpriríamos a nosa misión se legásemos a xeracións vindeiras un estado do benestar peor do que nos atopamos. Así que quero reiterar o esforzo do goberno galego para salvagardar o benestar en momentos de dificultade e apelamos ao esforzo colectivo para seguir traballando na mesma dirección. Por outra banda, lembramos que en lugar de xestionar abundancia, agora o que compre é xestionar é austeridade e iso exixe, máis que nunca, establecer prioridades. Pero neste contexto, o goberno galego está a ampliar os servicios e prestacións sanitarias. Este goberno non só non está a recortar, senón que está a ampliar. Ampliamos camas hospitalarias coa posta en funcionamiento do novo Hospital Lucus Augusti, a construción do novo Hospital Público en Vigo, o proxecto do novo Hospital Público de Pontevedra, a execución dos plans funcionais e as ampliacións dos nosos hospitais. Estamos ampliando a rede de centros de saúde. Pusemos en marcha 23 novos centros de saúde. Estamos en construción 5 novos centros de saúde e 18 en licitación. Estamos ampliando servicios e mellorando a atención sanitaria, cunha reducción do 50% no tempo de espera de pacientes en prioridade uns, un incremento de actividade e, como mostra, un dato. 15.000 intervencións máis en xornada ordinaria no ano 2011 respecto ao 2008. Non obstante, señora Bouzas, antes de responder a diferentes cuestións que me pregunta, creo verdadeiramente necesario facer unha serie de consideracións, sobre todo para poñer en orden as ideas que parece vostede que non ten claras. Porque, señorías, en España, asistencia sanitaria, por máis que se repita incesantemente, non é universal. Só é universal, pero con matices, porque así o estipula o Goberno de España e o Instituto Nacional da Seguridade Social, que imprescindiblemente segue a ser quen autoriza as coberturas. E voulle a explicar por qué. Así se ten recoñecido nun texto legal do Goberno de España, recentemente aprobado no mes de outubro, por certo, despois da nosa orden e polas Cortes Nacionais a iniciativas do Grupo do Partido Popular. A Lei de Saúde Pública, a Lei 33 do 2011, publicada en outubro deste ano, na súa disposición adicional sexta remite a xaneiro do 2012 a cobertura dos desempregados de larga duración que pola determinación da Seguridade Social teñan perdido o subsidio por desemprego. Pero máis, esta lei tamén di que non entende o dereito a toda persoa, non estende o dereito a toda persoa que resida no territorio español, senón
a todos os españóis residentes en territorio nacional, aos que non pudera serlles reconhecido o dereito de calquera outra norma. Esta lei do Goberno de España continúa dicindo máis, que esta extensión se fai sin persuicio da existencia das correspondientes obrigas aqueles terceiros legalmente obrigados ao pago da dita asistencia, de acordo ao establecido na Lei Xeral de Sanidade, no texto refundido na Lei Xeral de Seguridade Social, e no disposto nos regulamentos comunitarios europeos e convenios internacionais na materia. No que respecta a outros colectivos, remite a unha regulación que deberá estenderse máis aló nos próximos 6 meses do ano que ven. E isto é importante, atendendo a situación das contas públicas. Por lo tanto, volvo a insistir, é unha universalización con matices. No relativo a asistencia sanitaria aos estranxeiros, non somos as comunidades autónomas as que decidimos. Queda regulado na Unión Europea por os tratados e directivas dos seus cidadáns, en o que se refire ás persoas estranxeiras de outros países polos acordos con países terceiros. España garante asistencia en urxencias aos menores e embarazadas en calquera caso. Esta é a realidade en España. Digan vostedes o que digan. Pero é máis porque o goberno do Partido Socialista non ten feito nada para cambiar esta situación e para respostar aos requerimentos da Unión Europea polos casos de fraude detectados de forma reiterada. En segundo lugar, en España, e de acordo coa normativa vixente, é a Seguridade Social quen recoñece o dereito á asistencia sanitaria e non son os servicios das comunidades autónomas. Así o teñen recoñecido nas últimas semanas tanto o secretario xeral, o secretario de Estado de Seguridade Social do Ministerio de Traballo do Goberno de España, como o propio secretario xeral do Ministerio de Sanidade. Ambos teñen manifestado que co gran nivel de paro dos anos 2009 e 2010 provocou a pérdida de dereito dos desempregados por ter esgotado a prestación do paro, e que saben que as comunidades autónomas están a facer grandes esforzos para solventar esta situación. O recoñecen os dous secretarios xerais dos dous ministerios do Goberno de España. Porque volvo a repetir, o propio Estado recoñece a existencia de uns 300.000 españois sin dereito a asistencia sanitaria. Estou segura de que coñecen ben os datos porque a Seguridade Social a queda de baixa aos parados de longa duración. Isto non o decide Galicia. Unha terceira cuestión importante. Tamén é que a cobertura das persoas sin recursos, os PSRs, está regulada nun Real Decreto do ano 1988 e a súa orden de desenvolvemento do 89. E aínda que anteriores ás transferencias ás comunidades autónomas da xestión da sanidade, como é o caso de Galicia, seguen estando en vigor e resendo os criterios para o recoñecemento destas persoas polo INSS, pola Seguridade Social. Invito a, señora, a que lea con atención as dúas normas, porque o criterio para o recoñecemento é que a persoa solicitante sea de nacionalidade española e con residencia en España. Isto tampouco o decide Galicia. Como verá, igual que a extensión do dereito previsto na Lei de Saúde Pública, non fala de estranxeiros. Atopámonos, por tanto, ante unha realidade de inacción do Goberno de España, de incompetencia na garantía da equidade no acceso á asistencia sanitaria aos españoles. E Galicia adoptou medidas importantes dentro do seu ámbito de competencias. A primeira delas é garantir a continuidade asistencial aos parados de longa duración aos que a Seguridade Social do Goberno de España dá de baixa. A segunda foi establecer un procedimiento administrativo, o Código 29 de Galicia, para que estas persoas que a Seguridade Social dá de baixa, automáticamente a Xunta de Galicia os dá de alta, para poder seguir tendo a cobertura completa da carteira de servicios da Sanidade Pública Galega. A terceira, evitar que os parados de longa duración aos que a Seguridade Social deu de baixa teñan que declararse como persoas sen recursos. Garante a mesma tarxeta sanitaria, as mesmas prestación e non diferenciamos entre parados e persoas sen recursos. En carto lugar, unha vantaxe máis. A inscripción ao Código Administrativo 29 ten duración de 2 anos prorrogables cada 2 anos, para evitar precisamente trámites de altas e baixas nos traballadores intermitentes. E, por último, en quinto lugar,
Mediante a orden de setembro, habilitouse a propia Administración Sanitaria para actuar de oficio, evitando, como se fixo, como se está a facer, conmutando ao Código 29 aos parados aos que a Seguridade Social dá de baixa sen necesidade de que estes teñan que facer ninguna tramitación, é dicir, de maneira automática. Por tanto, señorías, Galicia garantiu e garantirá asistencia aos galegos en paro aos que o Goberno de España non lle garante e dá de baixa na Seguridade Social. Anticípase 4 meses a entrada en vigor da lei, segue defendendo a gratuidade na asistencia sanitaria, mantivo e mantén a súa postura contra o copago na asistencia sanitaria. A Xunta non vai cobrar aos galegos por a asistencia que ten dereito. A Consellería de Sanidade actúa con legalidade, transparencia, rigor, mediante procedimientos normativos públicos e transparentes para a garantía dos cidadáns. Entendo que o debate dunha lei, como é a Lei de Acompañamento dos Orzamentos, no Parlamento é a porta máis amplia, máis xenerosa que a porta dos galegos. Nunca, nunca entenderé a este Parlamento como unha porta de atrás. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Bouza Santiago. Grazas, señora presidenta, e grazas, señor Santalices, por intentar evitarme o mal trago de ser arrastrada polo señor Pose. Tentarei de verdade evitalo e seguir o seu consello. Ben, non vou entrar aquí no debate que nos levaría un certo tempo sobre se somos ou non somos España. Non vou entrar aquí. Pero, realmente, se xamos ou non se xamos España, dende logo, temos competencia plena en sanidade. Supoño que sobre eso non haberá dúbidas, non? Ben, pois, a lei galega que desenvolve esa competencia plena di que o dereito á protección, e que leo o texto do Diario Oficial de Galicia, por se acaso pensaban que antes mo tiña inventado, o dereito á protección da saúde e atención sanitaria con cargos a fondos públicos no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia e de cobertura universal, garánteselles a todas as persoas que residan nos concellos desta Comunidade Autónoma. A todas as persoas que residan nos concellos desta Comunidade Autónoma. E, por tanto, a lei galega obriga o Goberno galego. Eu non vou entrar en se o INS fixo ben ou fixo mal, seguro que fixo fatal, porque o INS é malísimo. O ten demostrado nos últimos anos continuamente. É malísimo o INS. E seguro que fixo mal, pero que faga o INS non obriga o Goberno galego. O que obliga o Goberno galego é a lei galega. E vostedes incumpliron a lei galega. É unha evidencia, e vostedes, señor Santalices, o reconoceu, que se cortou a asistencia sanitaria. É unha evidencia que se cortou a asistencia sanitaria porque se desactivaron as tarxetas sanitarias que emite o Sergas. É unha evidencia que se reactivaron esas tarxetas sanitarias e que se reactivaron por unha orde do Sergas. O que non pode ser é que o dereito das nosas e dos nosos cidadáns, sexan nacidos en Galiza ou estranxeiros e estranxeiras residentes, queden entredito por unha cuestión burocrática. Por unha cuestión burocrática. E noso que pedimos é que o Goberno garanta, non só neste momento, sino a futuro, que un problema burocrático, un problema de catalogación administrativa, un problema de definición de grupos entre o Goberno galego e o INS, non pode dar como resultado a perda do dereito universal, conselleira, mentras non modifiquen a lei, universal, polos 15 días que nos quedan, universal que ten a cidadanía galega, atención sanitaria. Pero hai máis cuestións que lle pusen en riba da mesa e que vostedes intentan, pois parece que, esconder, non? Efectivamente, señora conselleira, falei da porta de atrás, porque verá, intentar incorporar o copago, o repago, ou como vostedes lle queran chamar, polo uso abusivo dos servizos sanitarios, sin definir o que é o uso abusivo, a través dunha disposición adicional dun decreto que trata de outra cousa, é a porta de atrás, aínda que o Diario Oficial de Galicia non é a porta de atrás. Traer unha modificación da universalidade da asistencia sanitaria da Lei de Saúde de Galiza a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos é pola porta de atrás, aínda que o Parlamento, nin os orzamentos, nin o debate orzamentario, se xa a porta de atrás, señora conselleira. Non teñen vostedes o valor
o valor, a coraxe política de traer de cara estas medidas. Intentan que pasen desapercibidas, e noso que lles pedimos é un mínimo de coraxe. Un mínimo de coraxe de decirlle a verdade a xente e de vir aquí a debatir de cara a xente os recortes que vostedes pensan poñer en marcha. Onde un pensionista por larga enfermedade que cobra 300 euros ao mes de pensión, que ten a muller no paro, e un tratamento de por vida de hormonas moi caras, que non podería pagar do seu bolsillo, me preguntou se eu lle podía garantir que vai a seguir tendo esa asistencia médica nas actuales circunstancias. E eu lle dixen que eu non lle podía garantir. Pídolle, señora conselleira, que lle garanta vostede nesta tribuna. Onte, unha nai que tuvo que acoller de novo seu fillo na súa cartilla porque vostedes lle recortaron o dereito a asistencia sanitaria porque era parado de longa duración, preguntoume se eso iba a volver a suceder. E eu lle dixen que eu non lle podía garantir. Pediríalle, señora conselleira, que viñera vostede aquí e lle garanta, porque están escoitándos como miles de personas que teñen medo, non porque o BNG os alarme, sino porque o presidente da Xunta os alarma, sino porque a conselleira de Sanidade os alarma. E, sobre todo, porque cando van a recibir asistencia sanitaria ou van á farmacia a buscar os seus medicamentos, a realidade do destrozo que están vostedes a facer coa sanidade pública os alarma. Teña vostede o coraxe de vir aquí, señora conselleira, e dicirles que eso non é verdade, que a realidade que están vivindo de recortes e deterioro non é verdade. Teña vostede o valor de vir aquí. Moitas gracias. Ten a palabra a conselleira de Sanidade.